Bueno, hoxe rompo o protocolo, porque a gente que responde este labor é a Pepe, pero o de hoxe é un tanto especial, porque o libro de Xavi Boubeta, ou Xavier Rial Boubeta, Xavi Boubeta é o nome como poeta, Xavier Boubeta. Este libro recibino dun amigo, un día mandoume este libro de agasallo, por iso pensei que teria unha sinal, non teño unha sinal. Este amigo, un amigo de moitos anos, porque estivos moitos anos no tivo, agora, cando vin, me conta de que tiña para ele un significado especial, porque o libro está a ele dedicado. Claro, quen me mandou o libro foi Xoán Chillón, ou Xoán Carlos Chillón, ou simplemente Chillón. Bueno, o libro gustoume moito, leíno, paseillo a Pepe, e entonces Pepe coincidiu tamén no gusto, e dixemos, pois, un libro de un poeta que é o seu primeiro libro, vamos a convidalo se el pode vir. Pois me contacto con Chillón facilitoume o número e así é como hoxe podemos agradecer a Xavier que este aquí con nós. Pepe díxome, como é un libro en donde se fala de ese tema que ti te metes tanto, pois é mellor que fagas ti unha presentación. E efectivamente vou a facer unha presentación moi breve primeiro sobre Xavier, que a mí sorprendeume, porque eu era da primeira promoción da carreira que xa non existe, que é a Filosofía e Ciencia da Educación, e incluso fixera psicología, o cal debe ser que a psicología non sirve para moito, porque eu acabei despois dando clase e tú estás traballando en outra cousa que non ten moito que ver con a psicología. Bueno, traballa na Universidade de Vigo con outras funcións ou con outros labores. Pero o que facía que Pepe me indicase isto é o título do libro, O regreso de Víctor Sánchez. E Víctor Sánchez é Martín. Víctor Sánchez Martín. Eu sempre decía Martín, porque eu confundía moito Martín. Que relación ten, para que eu fale un pouco desto? Pois Sánchez Martín, que é fusilado en agosto, creo, setembro, era membro dun equipo directivo da dirección da Federación Viguesa de Traballadores do Ensino, que celebrou 2 meses antes do golpe de Estado un congreso en Vigo, e no pueblo gallego reproduciron unhas especies de caricaturas dos principais dirigentes, entre eles, evidentemente, estaba Víctor Sánchez Martín, e tamén outro Víctor, que ten moito que ver co Valmiñor, que ten que ver, hasta un determinado punto, ten que ver porque casou, porque viviu no Miñor e porque foi profesor mestre moitos anos da Escola de Vilaza, que é Víctor Fraiz Villanueva. Aparece ali. Pero eu tamén quería recuperar hoxe outro nome, non é recuperar, porque non está perdido, porque na memoria, e por eso estamos aquí, que a memoria dá para todo, dá para a memoria persoal, dá para transmitirlle aos demais a memoria, dá para peneirar a memoria polos historiadores, ou dá como material literario, e material literario, neste caso poético, e a máis de altura poética, que é o caso que hoxe nos reúne aquí. Quería recordar a Xosé Cribeiro, que era o mestre daqui de Donas, que está tamén na dirección da Federación de Traballadores, e a súa muller Concha,
os dous sancionados, a Pepe Primeiro tardaron 30 anos en devolver a escola, tuvo que vivir dando pasantías, era as pasantías, como moitos outros. No Valmiñón temos un mestre morto, un caso un tanto raro, pero eu quería recordar a Primeiro, que, por certo, era irmán de Pío Primeiro, que era, debe estar neste libro, que era mestre en Coiro, e a súa cuñada tamén é sancionada en Cangas. E quería recordar simplemente dous nomes. Antes contovos unha anécdota simplemente. Pepe Cribeiro, militante do ano 33, era do Partido Socialista, no ano 33 pasa ao Partido Comunista e foi militante comunista sempre, salvou a vida con moitos casualidades, e unha das casualidades é que ele estaba formando parte dun tribunal de oposicións en Pontevedra e pudo demostrar que estaba en Pontevedra e non estaba en Gondomar e, polo tanto, non participou na revolta de Gondomar. E despois agachouse. Chegou un determinado momento en que colleu medo, colleu tal medo, non tal medo, sino que estaba tan seguro de que o iban a matar, que a única forma que tiña era meterse en algún sitio onde non se preguntaba. Os únicos sitios onde non se preguntaba era o exército, que presentaba voluntario do exército, que metía para dentro. E onde nunca preguntaban nada era na lexión. E aí se meteu, el apareceu e se chamou, a partir dese momento, José María Ruiz Berlanga. Cambiou de nome, presentouse como José María Ruiz Berlanga, pasou a guerra na lexión, como era xa un señor un pouco de edad e sabía escribir, estuvo de escribinte eses anos da guerra, e así salvou a súa vida. E outro, que era igual que Víctor Sánchez, mestre aí no depósito de mariñeiros, foi Benito Ramallo. Benito Ramallo tardaron aínda máis que a Cribeiro en devolver da escola. Viviu en Santiago de pasantías, de dar clases preparatorias. Bueno, por eso a nós nos parecía tan recomendable e tan adecuado para traer aquí a estas lecturas da min este libro de Xavi Boubeta. Vou a facer algo que non debería facer seguramente, pero vou a facer co perdón ou coas disculpas de vos dous, que é ler un dos textos e bueno, non o vou a facer ben porque non é o meu, pero intentarei non facer. O poema chamase Agosto. Retumban ecos de navalla na homilía dos cuartéis, e nas igrexas as campás repican o tremor das águias da Patria Santa. Checan augurios da Zarola, o 4 de agosto en Ferrol. Secan a saliva as linguas de 4.000 corvos do masacre do 15 de agosto en Badaxoz. Regresan pombas negras abatidas. De Bóveda en Pontevedra o 17 de agosto. De Lorca en Granada o 18 de agosto. De Ángel Casal en Compostela o 19 de agosto. De Noia Gil na Guarda o 25 de agosto, de Martínez Garrido en Vigo o 27 de agosto. Enmudece máis firme o aire en cada aurora cando amense no cárcere provisional de Cangas. E basta con pechar os ollos e abrir as fiestras para sentir o recendo que avanza do tremor nas antecámaras dos matadoiros. Bueno, é un motivo de alegría realmente traer aquí a un poeta novo en edade, se o compara comigo, novo
porque este é o seu primeiro libro, e novo, na min. Onde estamos facendo presentacións de auténticas revelacións de poetas que non sabíamos que o eran, algúns non tan novos, pero, en fin, un espírito verdadeiramente juvenil, como é o caso de Fernando Casas. Tamén estuvo aquí Goethe, pintor que aos seus 70 e varios anos tamén se lle dá por facer poesía. Este non é o caso. Bouveta, Xavier Bouveta é un poeta evidente, non hai ninguna discusión, poeta, quero decir, vocacional e desde o comenzo, e ademais ten a sorte de que de apelidarse Bouveta ten unha rima aí consonántica, o poeta Bouveta, que, bueno, hai que evitar, unha rima que hai que evitar, cuidado. Bueno, o libro que eu lín, a verdade, non tive moito tempo, teño que facer unha lectura lenta e demorada do libro, pero o que leí me deixou impresionado. Impresionado por varias cuestións. A primeira, por a temática unitaria da represión no corpo de magisterio, que foi, como sabemos, unha represión perfectamente calculada e que encaixaba no programa de exterminio selectivo. Pode parecer contradictorio, pero o exterminio que o réxime fascista, que o levantamento militar realizou, foi unha hecatombe, foi xenocidio, pero selectivo, sabían perfectamente a quen mataban. E porque mataron, represaliaron, castigaron de diversos xeitos a xentes do magisterio, porque era o magisterio da República, fundamentalmente, porque era un magisterio que iba a traer ao país ideas renovadoras, democráticas, en fin, a idea da República como concepto xeral, etc. Seino por lo que leín, pero seino tamén por o meu pai, que foi un mestre represaliado. Desterrado, aos galeguistas os desterraban. Co cual, bueno, realmente, porque o fascismo é brutal, pero son gilipollas. Quero decir, non, se vos polledes a pensar en accións represivas realizadas polos fascistas, vos dades conta de que, por un lado, eran violentos, criminais e tal, eso vai, diríamos, na propia anatomía, non? Do fascismo, anatomía ideolóxica do fascismo, pero ao mesmo tempo cometían erros gravísimos. Desterrar a un nacionalista, desterrar a un galeguista, non servía para que o seu ánimo nacionalista se ascendese moito máis. Eso era o que decía meu pai. Meu pai tiña moi claras as convencións galeguistas, pero os que, estando desterrado en Zamora, en un poviño chamado Coreses, ese ánimo nacionalista se intensificou moito máis. Bueno, aos galeguistas os desterraban, aos comunistas os fusilaban, non? En fin, digamos, o programa de exterminio tiña as súas calidades, e as súas diferencias. Bueno, este é un libro unitario, como digo, alrededor da represión no magisterio fundamentalmente no Morazo, no Cangas e tal. E, ademais, é un libro feito con unha vontade de construcción poética, porque iso é importante. O interesante dun libro de poesía, o atractivo dun libro de poesía non é tanto a temática como a adecuación entre esa temática e un resultado estético eficaz. E aquí hai unha enorme eficacia. Casi podríamos dicir unha gran economía no sentido literario e lingüístico da palabra. Para un tipo de poesía como esta, hai que utilizar unha voz contundente, lapidaria por momentos, radical, como Bouveta sabe facer, e en este caso, además, en moitos poemas, baseada nun hipotexto que sería o texto da propia represión, é dicir, os textos dos sumarios, os textos das denuncias, os textos utilizados polo propio fascismo. Non podían eles nunca imaginar que a partir deses textos iba a sair algún día poesía de altura como esta que temos aquí. Bueno, e non me vou enrollar máis, só quero ler un poema que me atrae especialmente porque eu, como supoño, muitos dos que estamos aquí, temos dous motivos fundamentais ou dous colectivos aos que lle temos especial tirria, que son o colectivo militar e o colectivo eclesiástico. Que no caso do 36, ademais, resulta casi indisoluble, inseparable, verdad, do mundo militar, falancista, etc. ¿No? Porque, claro, a cruzada non foi un adorno que se engade ao traballo dos militares, sino que foi por os socios, digamos, desa violencia xa desde antes, ¿no? Xa desde o 31, posiblemente, empezan a preparar o golpe de Estado que se realiza el 18 de xulio. Eu teño unha manía moi especial a Igrexa Católica.
moi especial, é que milito en ese, bueno, vou decir unha palabra que non é políticamente correcta, pero bueno, é decir, odio, realmente odio a Iglesia, e odio a Iglesia Católica. E este é un poema que me tocou moi adentro precisamente porque aquí se falta do púlpito, da homilía, do Altísimo, da Santa Comunión, decir, se fala de todos esos conceptos que auxiliaron claramente a rebelión, auxilio a rebelión era o término que utilizaban eles precisamente para acusar aos republicanos, pero realmente o auxilio máis potente a rebelión foi o que a Iglesia lles prestou. Bueno, e logo Queipo de Llano, claro, esta bestia que aparece aquí citada, que é unha das grandes bestias, xunto con Mola, bueno, e xunto coa bestia máxima, que foi generalísimo, claro. E, por tanto, un poema potente, poderoso, que nos fai prever. Sermón radiofónico. No sagrado púlpito, cando clama o general Queipo de Llano. Na homilía, baixo pálio. Na encíclica do caudillo sobre a peste en España. No glorioso día do levantamento das águias e das martas e os raposos, as tarántulas, os porcos bravos, entre a xente, nas cidades, sobre as vilas, nos camiños. No Altísimo e no fulgor da extremunción. Na misericordia, na Santa Comunión e nos 10 mandamentos que se encerran en 2. Levantemos o corazón, témolo levantado cara ao Señor. E nas fouces para os infiéis, e nas escopetas cargadas, as pistolas, e na metralla, e nas hostias, e as obleas. Señor, bendito sexas, loamos o Señor, e que a paz sexa con nós. Muy ben, parabéns. Bueno, bos días, creo que é a miña quenda xa. E nada, primeiro quero agradecer a compromiso e a xente da Mini pois terme convidado para poderos estar presentando un pouco aquilo que fai un par de anos que escribira, ¿no? E, bueno, sobre todo gracias tamén a vos por estar aquí neste momento. Quería comentar que eu coñecín ou tomo contacto con o protagonista deste libro cando Xoan Chillón, ao que se refería antes Carlos, presenta en Cangas o 22 de novembro do 18 este libro, non Mestres de Coiro. Entón, eu non sabía que de onde eu era, onde eu vivo, non? Pois houbo dúas persoas que en un momento determinado apareceron como xigantes porque nun contexto de absoluto analfabetismo e precariedade e miseria e con un pobo, unha vila que estaba moi afastada de poder vir o que se podía vir nunha cidade, no? Unha vida, digamos, de mínimos e nun contexto que se explicou Carlos do que sería do previo, no? ao ensino que iba a vir cos mestres da República. Digamos que estes homes aparecen ali, concretamente Don Vítor no 30 xa, antes de, digamos, todo o movimento do ensino da República, e digamos que se comprometen ao máximo coa xente. Digamos que eles non son simplemente mestres, non son xente que queren cambiar a vida da xente e que o que queren é mellorar as súas posibilidades. Don Vítor, por exemplo, é un tipo que ven de Herbás, en Cáceres, cerca de Salamanca, que se venga aquí coa súa familia, que trae os seus pais, que ten 5 fillos ali e que de alguna forma se implica pois, en todo o que é a xestión do pósito de marítimo terrestre, en todos os movimentos asociativos, dentro do que é a asociación comarcal dos pósitos, no ensino, etc., e que de alguna forma supoñen para a xente unha esperanza de que algo pode cambiar, porque alguén que ten capacidade e ten formación quere que esas persoas, os seus fillos, pois se desenvolvan e melloren no futuro, e é unha esperanza, non? E un pouco que conta Xoan neste libro, non? Ese punto no que estamos, no ano 36, onde ademais o número de creación de escolas en España se desenvolve exponencialmente. No ano 31 se crean 700 escolas ao ano e no 36 se crean 3.000 e pico. É dicir, hai un compromiso moi claro pola vida e a mellora da xente. Bueno, pois resulta que, claro, cando se produce este levantamento militar fascista,
pois a estes mestres que estaban aí movendo un pouco a posibilidade de outros valores, de outro tipo de vida, pois van a por eles directamente, non? Entón, bueno, xa digo, eu me atopo con esta situación, en aquela presentación, incluso uns días máis tarde, outra presentación do libro sobre os represados franquistas en todo o territorio de Galicia e tal, e a verdade é que sinto a necesidade de decir algo ao respecto, non? Empeza a generarse en min a necesidade de escribir e lembro aqueles primeiros momentos, non? Que pasa? Que, de alguna forma, me fago unha pregunta, non? E como pode haber algo de poesía, ou algo de beleza, ou algo de arte, ou algo de, non sei, de como podo expresar algo positivo de unha maneira, non? E entón, bueno, un pouco a figura de Don Víctor Sánchez Martín me dá un pouco a resposta, non? É dicir, el entregara todo polo povo e de alguna forma no poemario tiña que haber ese agradecemento, ese amor, ou ese devolver de alguna forma. Como? Pois tamén traelo de volta á memoria, non? De feito, para mí, o título desde o principio xa quedou moi claro, o regreso de Víctor Sánchez, é dicir, traelo de novo, non? Para unha forma para que a xente, na medida das miñas posibilidades, o poida coñecer. E un pouco empeza por aí o contexto, non? Entón, eu o que iba a facer agora é, se vos parece ben, vou a ler uns poucos poemas, bastantes, e logo facemos unha pequena parada, conto, se queredes, un poquinho do que foi o proceso creativo, o sea, como se foi xestando un pouco isto que, en realidad, é como un relato, e logo lento os dedos. Vale. Bueno, a parte primeira empeza cos mestres, non? E, bueno, un pouco para contextualizar, e logo saberemos que pasamos rapidamente a seguinte fase, que é a fase de que lles pasa, non? Un pouco. Entón, o primeiro poema titúlase Milagre. Bueno, se vos parece, leo de corrido, non, se non hai introducción, mellor leemos así seguido, sin introducción, sí. Vale, Milagre. Agarda a xente agradecida sobre a lama nos camiños onde os mestres van cismando. Por mirarlle, nos andares, a beleza das palabras, inauditas e pausadas, que han querer acompasarlle na ansiedade as súas quimeras, para que o día raie e veña no comareiro do horizonte unha promesa, que outra vez será a primeira. Así latesan co desexo de agarimar os traxes gastados dos invernos. Así lles rezan os ateos. Neste poema imaginaba a don Víctor pues, un día na súa casa, un día pola noite, escribindo pues, o que iba a ser a súa intervención en un acto público. Titulase escribir coas pausas xustas para duvidar, coa ousadía dos espazos ávidos das semas por reclamar, batendo o corazón co impulso mecánico das palabras e co estrondo da diástole como un baile que repenica, repenicando coa rebeldía da panca do retorno martelando a noite e na sonoridade do carro e as visilias das ideas, reverdecendo no silencio da liña en branco, cos caracteres que aman o xugo da armonía, sobre a cinta de tea que vai tremendo, no recendo dos puntos e apartes, e o fulgor da rosa, que se repite no discurso do mestre escrito cunha man que alenta un puño pechado, e por prender e recender nas auroras as fervenzas, por derrubar desigualdades, e repetir os sons que na terra han ser de sementar, e pendurar os acentos no camiño en vagalumes da intuición, pola resistencia, pola insistencia, en levantar e defender a liberdade da caligrafía, ata reiterar a páxina de cor das linguas perseguidas e apresadas, e poñer vermello, grosso e firme en borranchos e mentiras da opulencia. Cacería. Entraron sen resistencia, estenderon os cepos e os arames pola calma da alborada, ladraron o responso sagrado do Señor da Guerra, declararon o futuro cineséticamente ordenado, sen outros preámbulos, restauraron o código primitivo da lanza e o culto caníbal do lobo na caverna do exterminio, repartiron insignias para uso do cal vivo, soltaron os cans, armaron os espiños, tombaron as portas das casas, perseguiron as almas dos nenos e as ovellas, para que así ninguén marchase nin dubidase da forza infalible do leal exército bendicido polo santo sacrificio.
os que ladran. Afiados os caninos, as garras os peteiros dos que levan, violan, perseguen, tiran, exhiben e cospen, pisan, transpiran. Dos que uvean, dos mediocres. Os que traban, os que morden, os que sorriron, asentiron, conversaron, escoitaron e como raposos agardaron. Dos que erguen o sabre e a erección do duro insulto, da pistola e da escopeta mentres rouban, xulgan, acusan, torturan, asoballan, asasinan, tiran e saquitan. Os que ladran, os pistoleiros, os delatores, os que gozan maldicións nas patrullas, as purgas, as aldraxes, a inocencia, a suor, a semefresco, a sangrefero, nos bandos, os decretos, as sentenzas, os piquetes, os paseos, as cacerías, as guerrarúas, os presaxios, a desolación, a cepo, a coitelo, a ferro, a fouce, a martillo, a terror, a escarnio, a felación. Lorca. Sobre un cabalo bravo galopando cepos, e sobre esa egua encinta libre de lume, ispe a camisa clara na catacumba escura. El leva máscara de luz na caverna do alacrán, e esa gardenia na solapa en sombra para os oficios. E agora os boitres, si que era escrito, esa garra indiferente que o prende de metralla a ceo aberto, na mirada morna dos cobardes. O espiñazo cae, e tremen os osos machucados de todas as almas que o aman. Son infames as tenazas do escorpión, son indignas esas víboras de cinza, pero tamén nós temos que espirnos, que cedo nos han atar para seguilo. Andrea. Espida, en pel e plena, nunha primavera lagrante de aromas e flor rebelde de laranxa. Nin a reina, nin el rei, nin condes, nin condesas, deshabitada, nin duques, nin duquesas, axitadas en esperas, no gran sol da escola dos poseidóns da pesca. Aprenderlle o amor ás namoradas, e un facho azul a lingua nai. No regazo obreiro do sindicato, no regazo obreiro do sindicato, no espazo branco dos crucifixos apagados, no fulgor que ondea tricolor. Ela vai dando a voz de alerta, que xa chega a manda dos furtivos. Recada armas de cazar coellos, xuntas 5 pistolas vellas, sobe no camión do comité en dirección a Pontevedra. Ela interceptada, abafada dentro da gorxa do animal, encerrada no caseto para os palleiros do cárcere provisional, a patadas, con 10 gadoupas na trampa desdentada, espida. Apunten. Agardaron o primeiro alento para saber onde apuntaría. Eles tiñan a liberdade de elixir entre cabeza de amencer e corazón. Vostedes, para mirar de fronte, e mesmo nos ollos resplandeceu seguramente un retumbar de treboada que no val da aldea se liberaba. Pomba da luz. Sementar esta mirada transparente, esa inmensidade da súa pomba fora da terra. O seu carpinteiro prepara peixes de cor e barcos a remo, que han sucar mares no estómago brillante das baleas. Non quer nin pensar que poderán esnaquizar a súa humilde frota de gamelas e dornas. Eses que non dubidarán en cambiar os mascaróns, os faros e os nomes milenarios das estrelas. Polos camiños de Coiro. Andou o rumor en pena da lembranza como anilla o vento sur na maraña do Canaval, que puideron velo voar gaivotas e corvos mariños, no lombo libre dun amencer con primaveras, que aínda moitas veces un asubiar de ecos proteseu o seu silencio a voces polos camiños. Don Víctor, ata que terminou a bruma por confundir o nevoeiro, e chegou a cinza definitiva, as silveiras se secaron no muro frágil das cedras que
que gabean nas quimeras. Con isto acabamos a primeira parte, facemos unha pequena parada e, se os parece, uns minutinhos, e logo contovos un pouco como se foi sextando o libro e a segunda parte. Vale? ¿Qué tal, Alfonso? ¿Cómo estamos? Bien. Gracias por venir. No, tenía la reunión esa, se me complicó, mandé el mensaje que se me llegara cuando me iba a trabajar. Más vale tarde. No sé, ¿quieres comentar algo? Sí, Sigo bueno, contando. me interesaría saber as ilustracións, as fotos son preciosas, como se conectan co texto. Porque Bueno, ben, hai que decir que estas, claro, están feitas por Chusnimo, que era unha moi boa amiga miña, e que, a ver, eu cando empezamos a pensar que habería un libro, porque en Rinoceronte dixeron que o publicarían, eu quería o seguinte, ¿no? Quería unha portada, donde aparecera, unha portada limpia, donde aparecera o protagonista, e depois quería 5 ilustracións para cada unha das 5 seccións do libro, ¿no? E entón, sí é certo que, bueno, con ela, unha por unha, fomos buscando bueno, era unha persoa que fai collage, entón, pois fomos buscando un por un cada un dos, o que aparecera como porta de cada sección tería que decirnos algo do que viña, unha especie como de presentación, ¿no? pero bueno, hai un tigre aí. Sí, ese por exemplo, sí, ese lembro facelo, ¿no? Que sí, ese se compón de 3 imaxes, ¿no? Que son ese tigre, ¿no? A mí personalmente, si tuviéramos algo máis, un lobo ou algo así, sería máis acaído, pero bueno, cando un se pon a fazer collage, ou unha, tamén é un pouco que ten a súa exposición, porque tens unha serie de material na casa, revistas, un montón de cousas e a partir de aí vas buscando. Entón, bueno, este de aquí, bueno, a verdade é que as ilustracións, o sea, e os collages en cor son outra cousa, a verdade é que teñen unha forza tremenda. De feito, tuve algúns problemas con ela porque lle pareceu fatal que foran en blanco e negro. E eu comprendo, eu comprendo que hubo bastante discusión despois, a posteriori. Pero, e aquí hai un incendio, de un bosque queimado, aquí hai unha explosión, como unha especie de, sí, unha explosión, non me acordo, unha imagen da revista, e logo está o animal este, ¿no? Entón, se titula Afoutar, ¿no? Porque de alguna forma estamos intentando decir que aí se xenera un animal que está perfectamente preparado, ten a afouteza, ¿no? Ten a intención de ir a por lo que sexa, ¿no? E nun contexto de algo que está como es unha especie de incendio, guerra ou algo así. Bueno, se os parece, entón sigo e conto un pouco bueno, unha vez que estaba determinado a ir hasta o final con este tema, ¿no? O primeiro que fixen é intentar meterme a fondo naquela realidade, ¿no? Porque, bueno, en definitiva, había como dúas partes. Por unha parte, o padecemento da xente que de repente, e sin facer nada, ou os meses que sin prevelo se ven nun contexto de extrema terror, extrema violencia, e por outra parte tamén poñerme no outro lado, no poñerme a parte dos verdugos, dos victimarios e intentar de alguma forma metelos aí e tamén explicar a súa violencia e explicarla desde un punto de vista da lógica que estaba detrás, que no discurso de Queipo de Llano e en todo un pouco a teorización que había detrás sobre que había que exterminar e o que significaba digamos, esta outra parte opositora para o réxime, pues se intentou buscar a maneira de convertir a persoas que teóricamente eran normais uns meses antes en auténticos criminais, verdugos, o sea, sin ningún tipo de restricción de ninguna clase, ¿no? Entonces, un pouco foi por aí. Que fixen? Pois empezar a meterme moi a fondo, pois vin moitísimos vídeos, pois episodios do Nodo, moitísimas entrevistas a represaliados, por exemplo, de San Simón hai moitísimo material, ¿no? De xente que foi represaliada, que foi falando e tal, e
un pouco intentar entrar en ese contexto. Tiña de unha forma que poñerme na pel dele, ¿no? Na pel de Víctor Sánchez para, de alguna forma, explicarlo, ¿no? Aí había un montón de obras literarias, estudos de represión, bueno, hai muchísimo material, ¿no? Para de alguna forma poder meterse nese contexto, ¿no? Depois, a partir de aí, sí que me surgiron xa como unhas capítulos de división moi claras, ¿no? Primeiro parte estaba o previa, dos mestres, ¿no? Depois, a continuación, estaba o levantamento, o surgimento deste movimento absolutamente terrorífico de persoas que se convirten en bestias. Depois está o medo, o terror. Depois está o silencio, digamos, a tragedia do silencio, de ter que calar. E logo, a última parte, digamos, que se centraría en que podemos recuperar a memoria, temos que recuperar a memoria e darlle todo o valor, volver a recuperar ese valor, ¿no? Bueno, en aquela altura, pois eu o que facía era, de alguma forma, xa que eu tiña estas seccións, me apoyaba moito na música. Vos non sei se vistes que en cada capítulo hai unha referencia a unha pieza musical, e eu estaba escutando, había unha serie de pianistas, que, bueno, aparecen aquí os nomes, que, como Tim Mertens, Bafur Arnal, Sohani Arrani, había unha serie de músicas que eu me poñía a escoitar cos cascos sempre que me poñía a escribir, digamos que me metía para meterme nesa situación, meterme en situación, nese contexto e tal. E tampouco sabía moi ben se estaba facendo... sí que buscaba meterlle, pues eso, meterlle emoción, meterlle unha carga de sentimento, porque aí estaría, digamos, a parte poética, senón sería un relato calquera, que conste tamén que hai moitas partes que son textos. Tampouco me puxen a mí ningún condicionante en canto que todo ten que ser un poema de verdade. En algúns, deliberadamente, son textos e punto, ¿no? E, bueno, a verdade é que estuve hasta, en fin, unha primeira versión que tiña do poemario que a fixen en 6 meses, aproximadamente, deixeno aí, e logo, cando recuperei 3 meses despois, xa lle di unha volta completa a todo outra vez. Comentaba antes a Pepe que eu mandei a un concurso de certame literario aquí ao Literario Taibo sin ningún tipo de repercusión, éxito e tal, e tamén lle comentaba que me viu moi ben porque lle di outra volta completa tamén. E, bueno, que isto xa me pasou 2 veces, sí? Porque mandei agora últimamente tamén outra cousa ao Literario Taibo co mesmo resultado, nada, pero tal, e entón volvín a darse unha volta tremenda. E, de feito, unha cousa que estuvo ben, que cando en Rinoceronte me dixeron que me publicaban o libro, tuve ainda tempo para escribir un poquinho máis, engadir algúns, diré ao final, algúns poemas que para min, quizáis como diría, son como unha especie de peche, donde o que eu quería decir se completa dunha maneira necesaria, que era necesario, non tuve unhas cousas. Bueno, pois entón, pouca a parte final. Agora, cando me poño bueno, vou empezando estes días para ler, ¿no? En orde cronolóxico, se me cambia totalmente todo outra vez, é dicir, penso como que se recompón outra vez, non esta cronoloxía xa non é a que corresponde en este momento. Pero bueno, ben, entonces digamos que pasamos a primeira parte dos mestres, pasamos a segunda parte do terror absoluto e da animalización do home, ¿no? E empezamos xa a parte que ten que ver con ese período de silencio, ¿no? Se embeleza. Asolagaron o val do entendemento por comenzar unha nova especie. Escolleron as sementes e as colleitas, instalaron manicomios e instrumentos de tortura en rotación. E de vos ninguén falou, dos mestres de coiro, e non quedou forma ningunha de existencia nas décadas sen morte, sen memoria, nin beleza. Desmemoria. Tamén as voces se enterraron na tradición oral do silencio. Ningún murmurio alzou o seu dedo acusador, nin o topónimo dunha xeografía por donde dos andar camiños dunha pomba que subira a coiro dendo a areal de Rodeira.
ou a pedra dun cemiterio onde prendera algunha silueta espida na forma viva dunha tumba cos ollos abertos. E nos ecos ninguén puido saber se foi en mar ou río, se 4 ou máis os tiros, se concorda para carro ou gamela, se paisanos, garda civís ou soldados, se queimados ou anda con saña, despezados. Só soíron ave marías de sono antes de dormir nas infancias. A nova especie. Despois de vos, silencio, mudez, despois desa memoria de fol nas catacumbas do incendio. E nos corpos enxertouse o órgano do medo, e nas extremidades, esquezo. Na epiderme das miradas e nas fazulas, aínda unha flagrante e firme cicatriz aberta de navallada, coas cruces da culpa e os pecados. Extirpado o fel, na lingua abrirse unha tumba salgada e máis un pozo a ceo aberto. E miro casos de inocular velenos, de obediencia aos cans de presa, a patria xusta na atalaya das igrexas. Ao final, queimaron as auroras do ceo e dos libros, quebrou definitivo o instinto das preguntas. Mensaxe. Aínda beben augardente, en tanto nas ramas descansan en parellas as pistolas e as cananas. Deses que ouriñan como homes entre sombras da nogueira onde vostedes faltan con certezas, falaban con certezas do progreso. E no ceo guardamos o silencio da conversa precisa de onde faltan sempre, para non perder sequera unha sílaba aprendida nas súas silveiras. E dos rumores do lugar que era, queda un fogar, queda unha calma, na paz que daba a mesa, baixo a carapa verde dun atardecer da súa familia, cando cantaba en 9 cadeiras. Osario. Non hai no osario rastro do berro de dor constante dun femio e do pacífico cráneo no momento de presentir os seus 4 orificios de entrada. Non hai pistas dos tocos esquerdos e das dedas amputadas, nin dos cerebros trepanados ou das ás das águias imperiais e os ouveos dos lobos que as guiaban. Aquí, os dedos esmagados entrelázanse cos que apertaron o gatillo e a navalla. Non hai máis que pó de nomes conversos na fragilidade cincenta do incendio. Reminiscencia. Serán cousas de familia, serán. Cando gozamos ao redor da mesa as xeracións en pena da casa vella. Cando unha constelación de vagalumes nos leva outra vez a imaginar a forma extraña de algo mal morto, como un éter na mirada de esperanza, como unha pedra de esperma de balea, como os cascallos de nácar da conserveira, ou algunha forma esnaquizada de semente de millo novo, que poida ser a ilusión dun corazón que seguise latexando entre tantos que se enterraron vivos, ou a trayectoria errada dun disparo, ou resplandores do firme propósito inmortal do desexo de algún testamenteiro afundido no limo mariño. Poida que a uva, o lagar, a luz acesa, a cunca, o viño, a cepa. Bueno, este foi o primeiro poema que escribín, Descendentes. Descendentes. Antes, refuxiadas do medo abrente de xullo. Agora, xeracións errantes das bolboretas desa república do ensino. Rumores fugaces dos camaradas da fronte popular. Lóstregos que son remotos da vecillanza do pósito de labregos e mariñeiros. Gomos no desembarco dos infames
que podendo só calcar, escachizaron. Don Víctor, somos o pobo nacente do párroco espurio de Coiro, que se embriagou coa infamia dos sacramentos, descendentes do delegado civil de Cangas, do administrador de correos, do xefe local da falanxe española das Jons, descendentes do comandante do posto da Garda Civil, descendentes do que tomaron terras que non lles pertencía, descendentes dos que sorberon fel para cuspir. Somos o tremor de agosto. Somos voces adolescentes que soñaron coa madrugada do seu corpo en sombra o 24 de setembro. Netos dos que ditaron a tiranía da besta en consellos de morte. Sangue escuro do piquete de tricornes que o fusilaron. E somos soles. Decíamos antes dos poemas que escribí ao final, unha vez que me dixeron, pois estes son os últimos 3 poemas, deixos para o final, porque a mí personalmente son os que, de alguna forma, me deixan como máis a gusto, ¿no? Co produto final, ¿no? Hai unha asociación de memoria histórica en Cangas, que é a Asociación de Memoria Histórica 28 de agosto, que, bueno, que cada 28 de agosto pues, lembra o fusilamento de 13 persoas do povo, homes, un de 16 anos, outro de 18 anos, moi xoves, xuntos os levaron a matar. E, bueno, eu últimamente me sumo a esa conmemoración e vou ali, achego, non fai moitos anos, pero últimamente sí que vou. E, entón, claro, unha vez que saiba publicar o libro, vou asisto a ese acto e, bueno, e sale ali este poema, que se titula Ofrenda aos mártires do 28 de agosto. Os motores non pararon. Os homes atados son o gando na obediencia do trebón. Baixaron os tricornes os falanxistas, saltaron curmáns e veciños, coas pistolas no cinto, en ombreiro, as escopetas. Ladraron baballas e cuspiron no chan dos que non lles rezan, ouvearon as feras, de lado a lado do val. Entón, alguén se aseonllou, aquel quedou tirado reclamando con paixón. Non sabemos quen, porque volven sempre xuntos. Daniel González, Antonio Blanco, Guillermo Fernández, Xosé Nores, Alejandro Martínez, Xosé Martínez, Antonio Ferreiro, Normandino Núñez, Secundino Ruibal, Estanislao Ferreiro, Eugenio Bustos. Obrigáronos a andar en ringleira para deixalos de costas a terra. Ordenaron que se virasen para non se mirar nos ollos calmos da inocencia. Son canteiros, albaneis e mariñeiros. Nós somos as siluetas que espreitan, iluminando a noite. Levantamos carabéis de todas as cores, cando comeza o estrondo das balas e os cartuchos, cando tremen, cando van caendo. Eles non saben de nós. O gallá puidesen saber que iremos recoller cada corazón cando retumbe a segunda xeira da metralla, e que non marcharemos cando baixen as furgonetas como se nada diferente pasara nos remolques da infamia, con todas as almas tiradas. O gallá puideran saber que espreitaremos tamén na ardentía das vidas, que irán botando ao mar, unha por unha, e cando os pescadores recollan 5 corpos enganchados como arroaces pacíficos nos trasmallos, ou cando volvan ao ciclo dos días os desaparecidos como alimento no placto mariño. O gallá puidesen saber que han volver libres pola mesma costa de agosto entre miradas altas e morenas, que han regresar por recender e celebrar o fulgor da unión no arco da vella de lado a lado do val. A última lección. O xusto sería traerlle a terra os fillos, con xustiza as netas e os netos, e as bisnetas e os bisnetos, e prendermos fogueiras nas prazas en cada cruzamento. Sería desexable sacar á rúa as ideas eternas como grilandas que quedasen a salvo do saqueo, e escintilar todas aquelas vaguas no punto máis elevado do outeiro, que no helio subisen como unha respiración aerostática na firmeza da pele engurrada das vellas que non dixeron máis que silencio.
veñan os espíritus das viúvas, como substrato dos poemas e os comareiros, e falen os mestres do novo século das leccións que non se aprenderon. Que así medren todas as memorias ateridas nas sementes obstinadas de sangue que non se regara. Bueno, chegamos ao último poema, cando ao final de todo, eu lendo o poemario, a verdad que veía como muitísima negrura, entón, de repente sentí a necesidade de meter algo de luz por algún lado, porque non sei, me parecía como poñame a persoa que vai ler o poemario e acabaría exhausta, resultado de... Entón, bueno, este é o último poema, ¿no? que bueno, pretendo meter un pouco de luz aí, que se titula Cantiga con refrán para unha neta. Cóntalle o meu conto antes de dormir, cando nada sexa certo. Invéntalle, ofrécello, como se fose túa esta humilde voz. Síntelle a ansia por escoitar un pouco do que fomos con xustiza no corazón. Invéntame, cando cheguen a hora e o momento. Convérteme nunha bale azul no berce das reconciliacións. Fálalle de min, para que poida ser o seu superheroe nos albores do regreso. Non perdas o tempo na realidade, non a deites obrador. Fálalle, entón, daquel futuro. Espertalle os camiños polos que chegou a ser. Descúbrelle horizontes para que a súa mirada xunte unha fronteira. Dalle luz cando abra os ollos cada vez. Apréndelle, amósalle os carreiros de crear. Aluméalle o sorriso cos teus pétalos de nai. Non a espertes obrador. Cóntalle con suavidade dos simples seres mitolóxicos naqueles tempos de asombrar. Fálalle na forma en que me gustaba enredar nas tramas cando era o contador na casa e do coro de estrelas de mar que imaginaba.